A estas horas este colexio pontevedrés debería estar cheo de rapaces e rapazas. Así e todo, hoxe a imaxe é moi distinta. Sanidade obrigou a pechar este colexio pontevedrés tras detectarse un brote de coronavirus entre o persoal do centro. Todo comezou o pasado xoves coincidindo coa volta ao cole. Un membro do equipo directivo daba positivo en coronavirus e a continuación procedeuse a confinar a outras 5 persoas de dirección. Un día máis tarde, outra profesora que non formaba parte deste equipo presentou síntomas compatibles co coronavirus. A docente foi sometida a unha proba PCR que resultou dar tamén positivo. Como medida de seguridade, ao longo de toda a fin de semana, realizáronse varias PCRs a todo o persoal do centro, unhas probas nas que 8 persoas máis deron tamén positivo en coronavirus. Tras o peche deste colexio, donde o Concello de Pontevedra quixeron enviar unha mensaxe de apoio e ánimo a toda a comunidade educativa. Así é todo, tanto o alcalde da cidade como o concelleiro de Educación aseguraron que esta situación era esperada. Supóñome que non será o único colexio que se pechará, porque en todos os sitios onde abriron colexios se pecharon colexios, claro, porque, o bicho está no ambiente. Entón, mentras o bicho este, mentras non haxa vacuna, mentras non haxa tal, pois vamos a ter casos continuamente, pero a min non. Quer dizer que non me resulta nada sorprendente que se peche un colexio, para nada. É unha das cousas que eran previstas, non? Que eran previstas, estaban previstas, non? Creo que o comezo do curso está sendo bastante convulso, porque houve unha importante dosis de improvisación, como se pode comprobar no retraso en secundaria. O que nos preocupa é que isto poida provocar un incremento de positivos, dado que, bueno, os rapaces se mezclan, inda que vayan a colexios diferentes, logo pois comparten espacios e pode haber algún tipo de contacto, e o que pedimos é que a Xunta e as autoridades sanitarias pois asuman as súas responsabilidades, se deixen de derivar responsabilidades a outras administracións e tomen decisións, non? Durante os vindeiros días procederás á desinfección de todas as instalacións do centro educativo. Ademais, tampouco se descarta realizar probas PCR a todos os estudantes que estiveran en contacto co persoal infectado. Por último, dende o colexio estudarán a posibilidade de contratar a novos profesores ou ben impulsar a teledocencia.